Grupo Noya de Automoción patrocina este programa. Ola de novo, estamos xa de volta en tempo de entrevistas. Xa se adiantaba no noso tempo de novas de que íamos falar hoxe no preguntoiro da exposición Compostelas en Compostela que quedaba inaugurada onte na hospedería de San Martiño Pinario. O comisario da mostra é a persoa que hoxe nos acompaña, Mario Clavel. Boa noite. Boa noite, gracias. Que tal saíron onte as cousas nese acto de inauguración? Redondas. O viño era bo, porque comezamos xa con viño. Os invitados foron numerosos, xente implicada no mundo xacobeo de distintos aspectos, os parlamentos do xerente, o deán, representación do Concello, foron moi sabrosas, e sobre todo de Fernando Lalanda, que describiu esa cucada, por decirlo de alguna maneira, ¿no? de 50 compostelas que reflicten a amplitude do mundo xacobeo, en concreto da historia das compostelas. Bueno, vemos que a exposición nace con moitos apoios, non? Claro, que queres que te diga? Sen apoios, o documentalista, fura buscador que Fernando Lalanda, claro, en castelán diríamos: Fernando, si estás aí, con permiso, un pringado que vai por la vida recollendo toda a cuestión xacobea, un coleccionista privado conciso, con sentidiño, e que ten material para facer unha e varias exposicións, pero sen apoio para espacios, marquetación, podes comprendelo, non? Sí, a Xunta é fundación moi interesante, a fundación a la Tumba del Apóstol, que está vencellada a Archicofradía, e de alguma maneira a oficina do peregrino tamén axudou, definitivamente foron sensibles ao interés. Como xurdiu a idea de facer esta exposición? Fernando Lalanda é un madrileño. Madrileño, que queres? Os que somos de Barcelona sempre decimos madrileño. Vale, non es do Barça, non. Pero sí, peregrino de primeira hora. El veu aquí de 18 ou 19 anos nos anos 70, cando case que ninguén viña, non? Non recordo viña con seu irmán e tal, logo veu nalgúnas peregrinacións un pouco máis numerosas, sempre un pouco previas ao boom. Fíxose xacobeo avant la letre, antes de que tal. Dende aquela, comezou xa o seu gusto polo estudio da peregrinación no século XX, daquele un especialista, podese dicir, e da aspecto de, como che digo, de arquivo e documentación. Chega un momento que Fernando di: home, ese material ben merece ser exposto en Santiago. Deu comigo e con moito gusto eu lle puxen nas costas. Dicía do século XIX, pero dende cando temos compostelas para ver nesta... Perdona, dicen século XIX, ele especialista do século XX. No século XX, sí, perdón, pero dicía, dende canto tempo atrás temos compostelas nesta mostra? Nesta mostra tenemos desde 1737, por lo tanto, bueno, xa hai tempo, non? Pero porque é a máis bella, antiga, que se pode exhibir presencialmente, pero documentadas dentro do século XVI con outros formatos que destacan, outros textos, diferentes orlas, sempre con un chisco de un toque de suntuario, ¿no? de documento que acredita que, bueno, que confesou como un gou, que era a expresión habitual de que recibe os sacramentos. Agora, como sabes ben, se pon devociones affectum vel voti causa, que peregrino con que o concepto do Señor cristiano implícito de espiritualidade, ¿no? Cumprimento de promesa ou por devoción, que é o que aparece agora. Entonces, pero xa do século XVI, como che digo, hai toda unha manchea de reformulacións. Isto é unha selección. E que podemos ver? Que pezas salientaría vostede, se que se pode salientar algunha? Para mí as estrambóticas fanme gracia. Chamo as estrambóticas as que xurdiron a imitación da Compostela clásica. Non son estrambóticas no sentido de... Si, houve unha que caeu,
non vou dicir de quen porque, bueno, é local, é un nome querido, pero creo dentro da, así pouco da furia de xacobeas locais entre as que están lealmente, incluo dentro das estrambóticas, pero bueno, non que o sexa, na muxiana, o Concello de Muxía, Fisterra, Padronesa, tamén en Andrés de Teixido teñen agora. Pero dentro deste capítulo tes as que de fora de España, San Olaf, la ruta de San Olaf de Oslo a Trondheim, que comenzou, recuperou como Camiño de Santiago unha peregrinación medieval e que agora puxose en valor cos mesmos criterios de sinalización, apoio, imitando o Camiño de Santiago. Teñen a súa, como se chama, Carta de San Olaf. Veixo aquí húngara, termino con as estrambóticas que lle chamo, queridos, Arasolis. Inventaron en Brasil de Sao Paulo unha poboación que ten de patrono a Santiago, eles chamanlle de iniciación ou preparación do Camiño de Santiago. Vale? Xa está, dan a súa Arasolis. Bueno, despois. É dicir, que foron xordindo moitos documentos en imitación a sí. nosa Compostela, non? Exactamente, imitación tal cual como dis Venti, como imitación máxima, curiosamente a romea, a que se expide en Roma, non sei ben dicir onde se expide materialmente, no? Que conforme ao peregrino que peregrinou seguindo a tradición das tres grandes lugares de peregrinación, Jerusalén, Santiago e Roma. Santiago mantívose máis que ninguna das outras, pero a Romea, coa vía francígena ou francígena, te está tomando pulo, entonces emitiron a Romea que ten, salvo que en vez do apóstolo está o selo do Vaticano, digamos, as chaves e tal, é a mesma orla, non sei como se fixeron, Romea. Bueno, imitadores hai en todas partes, non? Sí. E das orixinais, das Compostelas nosas, digamos, do Camiño de Santiago, como foron evolucionando ao longo dos anos? Pode dicir das últimas modificacións, porque ali temos, mira, Manolo Quiñoi, que é un honrado impresor dos concheiros, é quen se encarga de facer as 190.000, 178.000 que estes últimos anos veñense entregando na Viña de Peregrino, non? Fainas todas Quiñoi na imprenta de San Martín, que chamase San Martín porque recolle a tradición da bella imprenta do seminario, que ti non coñeciches por idade, pero bueno, funcionaba ali, entón levaba os asuntos de boletín da diócese e tal, pero aquilo non tiña sentido, entón el recolle isto. Entón, el expone ali, cousa de ver, pequenas variacións dos últimos anos, da época de, por exemplo, agora é don Genaro Cebrián, que é o director da oficina, un coengo, no? Anterior foi don Jaime García, ten moita sona, morreu aí uns poucos anos, no? Pois don Jaime García foi corrixindo erros de texto en latín e exhibimos unha que era a última corrección de, digamos, de ortografía latina que fixo o bo don Jaime prácticamente no seu último ano de vida. Bueno, entonces é como pequena modificación. Algunas cambiaron o selo, agora aparece o selo da tumba, e daquela aparecía o Santiago Matamouros, vale. Firmaba o deán daquela, o sea, Troitiño, digo ben, sí, anos 80, 90, logo pasou a ser o secretario, todo eso se reflicte, se queres son cousas miúdas, pero son detalles, non? Son detalles. Fala vostede, bueno, pues da historia recente, non? Da historia máis recente da Compostela, porque o mellor algún pensa que a Compostela é algo de agora, non? Despois do boom do fenómeno xacobeo, xa dicía vostede que non, que hai documentadas Compostelas, bueno, pues dende o século XVI, dicía, non? Conservadas, pero referencias de literas, o sea, de documentos autógrafos, sempre persoais, porque a Compostela, como é ben sabido, sempre está persoalizada, non? Sí. Pois aquelas tamén, pero eran documento expedido por que fose un delegado arcebispo, conforme este peregrino tiña peregrinado ata a tumba do apóstolo, que era do que se trataba, tanto pola devoción, como che decía antes, ou como cumprimento de pena, que é unha cosa moi curiosa que tamén é sabida, non? Entón, tiña que demostrar diante dos tribunais, mesmo civis, no sur de Italia, en Países Baixos, dos que temos constancia, conforme o paisano ou a paisana cumpriu a penitencia que consistía en ir a Santiago de Compostela en peregrinaxe.
tiña que demostralo. Eran moi distintas, non? Aquelas compostelas das doxe. Pois non xo sei, porque non as vi o texto, sí, o texto era, bueno, sí, non moi desemellante ao noso, no sentido de que hai unha autoridade que expide ese documento mediante o cal se di que dominam, como decimos agora, o fulano de tal, ou a señora tal, peregrinaron a Compostela, confesaron, comungaron, volven, pois, coas gracias do caso. Bueno, pois xa vemos un repaso pola historia da Compostela que podemos visitar todos en San Martiño Pinario, que ademais de ser, bueno, pois un percorrido case artístico, podemos decir tamén, non? Polas Compostelas, as Compostelas tamén son un documento que nos achegou moita información sobre os peregrinos, non? Así é. Bueno, que máis podo dicirche que exhibimos tamén como novidade dúas diferentes técnicas de impresión, porque a exposición de alguma maneira, aparte do seu valor histórico, documental, artístico, porque sempre teñen un chisco de arte creativa, e tecnolóxica, de evolución de artes gráficas. ¿No? Temos, mellor dicho, existe no arquivo da catedral unha pedra litográfica, é dicir, para facer litos, pedra, grafías, impresións, o sea, grabados con pedra, tras. Logo hai xilografías que se fan con madeira, xilos, madeira. Sí. Entón, ali exhibimos as últimas que non son nin pedra nin isto, que son feitas con tipografía, como se facían antes, ¿no? Tipo a tipo, para construir un texto que funcionaran ata aí finales do século XX. Agora fanse con pranchas de aluminio, con unha aleación do patín, son as que se están. Exhibímola ali. Falaba vostede, por certo, na inauguración de onte desa pedra litográfica de que, bueno, yo hubiera gustado tela ali, non? Pero problemas de seguridade fano imposible, non? Onte o dixen así, pero agora non me estou aquí, non teño ganas de dicilo. Estamos debaixo do síndrome do chispas. Non podemos expoñernos a que semellante Pedrolo, bueno, moi querido e moi interesante, corra o risco de, entón, había que aseguralo. E os comisarios e Fernando Landa non chegamos a pagar. Teñen apoios, pero non tantos, non? Non tantos. Bueno, dicía vostede tamén antes que Fernando Lalanda ten, bueno, pois, ten no seu propio arquivo material para unha exposición, pero para máis dunha. Así que non sei se descartan facer unha segunda parte, non? Bueno, esta podería ser ampliada, inda que correría o risco de ser un pouco máis do mesmo e aburrida. Por tanto, a posibilidade existe, pero sería máis para xa centro de documentación, comprendes? Máis para investigadores. Para público xeral, como é a que está aquí, abonda coas 50 clasificadas, entendo, clasificadas con rótulos, con unha explicación como se lle entrega ao tal, entonces está ben marcado. Ten máis material, claro, pero a que está, como Fernando, vamos a preparar, e a mí me gustaría que, bueno, que viñese tamén aquí, é de cartéis. Cartéis, sí, pois dende o primeiro congreso xacobeo en Xaca, 1987, Elías Baliña vivo e promotor, un cartel moi mono. Congresos xacobeos oficiais cada 4 anos aquí, dende aí 20, cartel. Milleiros de simposios, reunionciñas, xuntanzas que emiten cartéis ás veces moi curiosos e que tamén é unha xeografía xacobea desde o punto de vista dos cartéis. Dicía vostede antes que lle hubiera gustado que estivera aquí a nós tamén, pero como non está, pola súa boca llimos preguntar por que lle deu a Fernando, bueno, pois polo fenómeno da Xacobeo, polas peregrinacións, polo Camiño de Santiago. El ten escrito un libro que se llama El boom del camino en el siglo XX. Algo, pues en parte, comenzamos coa súa propia experiencia de toda literatura que se chama odepórica, de ode, camiño, ¿no? Son libros de itinerarios, libros de viaxes, diarios de viaxes, sería en parte ¿no? Pois, se te digo a verdade, aparte de que era un noviño medio, como se podía ser daquela, non rastas, pero nos anos 70, pelos longos, con boina, isto, sei que fixo co un irmán seu, pero he de preguntarle por que a fixo. Non o sei. Bueno, queda pendente para a próxima conversa, porque se lle deu a Fernando Lalanda polo tema do Camiño de Santiago. Temos que ir rematando, lémbrenos cando podemos visitar a exposición, cando está aberta.
non-stop, 11 da mañá, 9 da noite, ata o día 23 ou 25, puxemos 25, pero se cadra o 23 por cuestións de isto, pechamos. 2 semanas boas, non xa perdan. No, pois iso, antes do 23 vayan a visitala, porque o mellor o 25 xa non está. Mario, remátase o noso tempo. Moitísimas grazas por, bueno, pues descubrirnos un pouco máis desta mostra. Gracias a vos. Pois ata aquí chegou o noso tempo para este preguntoiro. Sigan vostedes informados a través de Radio Obradoiro, da páxina web del Correo Gallego de Galicia, hoxe tamén do xornal El Correo Gallego. Volvemos mañá con máis novas, xa saben, a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí. Grupo Noya de Automoción ha patrocinado este programa.